A Mesa pola Normalización Lingüística e mai la Federación de Centros de Chamadas da CIGA veñen de pôr en andamento unha campaña que pretende rematar coa discriminación lingüística na atención telefónica, alén de reivindicar a xeración de postos de traballo na Galiza relacionados coa atención en galego. Marcos Maceira, presidente da Mesa, denunciou a imposibilidade de usuarias e usuarios de seren atendidos en galego mercé a unha legislación que protexe o español nas relacións comerciais, mais nega dereitos a galego falantes. Estas empresas que ás veces non atenden só polo feito de falarmos en galego, moitas veces empregan, ademais, sistemáticamente a coacción ás persoas que se dirixen a estas empresas para recibiren servizos básicos, como dicía. Estás produciendo casos de discriminación lingüística grave en servizos que se deberían prestar nas mesmas condicións que se os prestase a Administración Pública e pois con graves limitacións para os usuarios e usuarias que ao final somos a cidadanía. Clodomiro Montero, secretario da Federación de Banca e Centros de Chamadas da CIGA, destacou a perda de máis de 2.000 postos de traballo no sector desde o inicio da crise, relacionando estes malos datos co factor lingüístico. Con esta campaña, o que queremos, por unha parte, concienciar a sociedade, como decía antes, de que o galego pode ser un instrumento para xerar emprego no país e riqueza no país, estamos falando de que a curto prazo, si as grandes empresas facilitaran a moción de galego, estaríamos falando da creación dun entorno de 2.000 postos de traballo, pero sabemos que se a sociedade galega se conciencia, a sociedade galega reclama o seu dereito a ser atendido en galego, os postos de traballo que se poderían crear nestes momentos en Galiza serían moitísimos máis. A campaña, que será presentada nos vindeiros días noutros puntos do país, promoverá reclamacións individuais e colectivas ás empresas e institucións, alén do envío de cartas postais, reparto de material e recollida de sinaturas. Queremos que a cidadanía dea un paso máis na reivindicación da lingua galega, non só denunciar que tamén a actitude hostil do actual goberno galego contra o idioma, senón dar un paso máis e convertermos todos e todas en protagonistas da recuperación da lingua.